era normal, tiñas algún pretendiente. Claro. Falaronme de un que iba en bicicleta. Ai, sí, ese sí. Tiña eu 15 anos. E que pasou co da bicicleta? Nada, non chegamos a nada, pero viña onde vin. E a ti enchía o ollo esa bicicleta ou...? Bueno, pois saliu boa persona, non vais a pensar, chamábase Manolo, ou chamase Manolo. Sí, sí. E saliu moi boa persona. E unha filla casou na miña parroquia. Pois mira ti que casualidades ten a E eu vida. cando miro, que o mire nunha romería de San Cibrán, Sí. de Sadomonte, e saludo. Pero Manolo marchou coa bicicleta. No, el casouse con outro. Por eso che digo, marchou coa bicicleta. Con a bicicleta, sí, pero mira que levaba traballo. Desde Cristiñade... Facía kilómetros para ir detrás túa coa bicicleta, ti deixástelo ir. Mira, tiñas 19 anos, cando de repente che cambiou a vida así de golpe. Que pasou, Consuelo? Sí, porque despois eu marchei a traballo, bueno, ese foi, eu tiña 15 anos, o Manolo, ese. Sí, pero despois, cando tiñas 19, coñecestes a outro mozo. 19, un que conocín en Pontareas na festa dos Remedios, de Pontareas. E foi comigo, pero non me acompañou a casa, quedou ainda bastante lexo da miña casa. Pero eu sei de un que si che acompañou, non sei a donde, nin tampouco tes por que decilo, e de repente tuvestes unha noticia que non esperabas. Non. Que pasou, Consuelo? Que quedei embarazada. Que Consuelo quedou embarazada. Aos 19 anos. Aos 19 anos. E el? E el, pois, chamoume por teléfono e dixome, se quera voche de padriño, que iso tampouco non tiña que dicir iso, tiña que axudarme a min e falarme as cousas de outra maneira, non iso. Desentendeuse. Pero como eu estaba na casa dos dueños, onde estaba traballando, na casa dos jefes, tiñan o teléfono fijo e elas oían todo. Claro. Non imos entrar en detalles, porque esa persona andará por aí e, como el non está, non imos a falar desa persoa. Eu Paréceche? non máis. Claro, pois xa está. O tema é que ti tuvestes que sair adiante Co fillo. co fillo. Ti soa. Sí. E na casa que pareceu eso? Meu abuelo, meu abuelo, Teu meu pai pasaba bastante mal porque, claro, a veces tirábame cousas así que e choraba. Non lle pareceu, non o levaron nada ben. Porque el quería que me casara. Ese rapaz. E despois, como era varón, e nós como éramos dúas irmãs, pois a él, bueno, vivía de maravilla. Cando naceu, olvidouselle todo a teu Sí, pai. pero despois, cando era máis grande, máis mozo xa, entón, bueno, pa aquí, Ricardo pa ali, Ricardo pa aquí, Ricardo pa outro lado, e viñera o... O sea, pero cando soubo da noticia, Consuelo, seguro que lleveu o mundo abaixo, sobre todo polo que dirán, non? Polo que dirían daquela, porque as malas linguas... Paseno mal, porque ele tamén me tiraba a cada unha que ás veces, oi, estábamos comendo e veña, atacaba. Il quen, teu pai? Meu pai. Claro, mira, claro, e o tema marcial que como xa outras mulleres que desgraciadamente se sentaron aquí e nos contaron unha historia moi parecida de mulleres que terminaron sacando os fillos soas adiante, Consuelo, que fixo? Traballar, traballar e traballar. Traballar. Para sacalo adiante. O xornal, para traer algo para axudar da comida, claro. E despois, pois mira, cando xa foi máis mozo, porque saliu un fillo buenísimo, un jarán mozo, moitas mozas xa andaban rodeando. Ui, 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 ui. Moi xeitoso. Pero escoita, é moi bo rapaz. porque foi unha época de moito traballo para sacar o seu rapaz adiante. Pero, 10 anos despois, o amor volveu petar na porta de Consuelo. Quería ser máis que teu amigo e hai un Celestino polo medio. Foi nunhas festas, non? Sí, na festa da parroquia miña. De Guláns. Cun tío. Viña el, mais o tío recomendou
recomendoucho. E ti aceptaste esa recomendación? Pois sí. Ligaches por recomendación, Claro. logo. Por supuesto que o tío era... agora falleceu, ainda non foi moito tempo. Moi boa persona e moi boa familia toda. E a ti o que te gustou é que ese home aceptou que ti tiveras un filliño tamén, non? Que será moi importante para ti. Sí, aceptou todo. Claro, será moi importante para ti. Sí, O noivado foi moi rápido. sí. Porque non estuvemos xuntos, porque se estuveramos xuntos, ao mellor, iría sí ou non. Claro. Porque se miraba que tiña problemas ou algo, pois non iría. Claro, pero foi tan rápido que houbo boda. Claro, sí. Casastes? Como lembras o día da tua boda? Casamos pola iglesia, todo. Pola iglesia? Sí. Mira, esa eres ti o día da boda? Sí, Que guapa que ibas. porque miña nai díxome, non quero que vayas de blanco porque tes un fillo. É que tiña que ver iso. Antes era así, non? Sí, pero fun así. As mulleres que estaban casadas, tiñan fillos, iban de azul, clariño. Pois eu fun con ese vestido. E tamén fun de madriña do meu fillo cando se casou. Con ese mesmo vestido? No. Vale, que xa me estaba liando un pouco, Consuelo. No, Bueno, estabas no. moi guapa, ainda que tiveses que ir de azul con eses... Son carabéis, non? Os que tes na man. Sí. Con uns carabéis aí na man. Casastes por a igrexa, Sí. nos dís. Fostes a un restaurante Sí. a comer. Casa Lola. Aquí facemos Casa Manolo. publicidade a todos os restaurantes. Casa Lola en Pontareas. Fostedes a vivir xuntos? Sí. Quen fixo a casa? No, a casa era alquilada. Sí. Era dun familiar de miña nai. E eu aí levaba con esa señora 11 anos. Queríame moito. Claro. E entonces deixonos esa casa para vivir. Tuvestedes máis fillos, Consuelo? Sí, tuve dous máis. A filla e o fillo. Eu xa non quería ter máis porque xa non quería ter, porque xa non me apetecía moito porque xa... Pasar as boitas. Non era iso, que tamén xa a miña edad xa logo se me retirou a... sabes? A regla. A regla, Claro. Aquí imos falar con normalidade, non? É que como nos costa, verdade, as mulleres falar das nosas cousas. Sí. Verdad, que sigue habendo ese secreto aí, pois sí, temos a regla todos os meses hasta que se nos retira, e pois vennos a menopausia, a premenopausia, e non saímos de aí, verdad, señoras? É que é así. Pero eu creo que debemos de falar destas cousas con total normalidade. E eu andaba con esa barriga grande, acarajada, con mochilas de alba na cabeza, para arriba e para baixo, para a casa paterna e para a casa onde estaba eu. E saístes adiante. E salimos adiante. E con ese home tampouco foi a cousa moito como esperabas, non? Porque tiña problemas da cabeza. Imos deixalo aí, tampouco Sí. nos interesa entrar en Sí, profundidades, sí. cada un ten as súas Tiña cousas, problemas, vale? sí. E como esas persoas non están aquí, tampouco, Porque vale? eu onde estaba a traballar... O tema é que ti estuvestes Consuelo con ela ata o final. Sí. Eu Vale. onde estuvera a traballar fora en Alcabre, Sí. resulta que aí, eso non cho contemples, ainda te vas a rir un pouco. A ver, entón. Eu estaba a traballar, estaba a mirar o faro nun bar, porque Sí. eu non sabía onde era. Bueno, e entón un que estaba no bar dixo, ai, non te preocupes que vou contigo, que sen eu onde é. Bueno, foi comigo. A entrevista coa señora e todo iso. Bueno. Sí. Pero, despois, cando íbamos na vitraxe, díxome, me parece que vamos a ser un po outro. Ah, Bueno, que cousas bonitas. Mira, quedou aí a cousa. Resulta que eu salí aos jueves, que tiña salido aos jueves. sí. Enseguida salo para fora e miro aos dous. E agora dixi, e agora que fago? Porque que estaba con outra. Estaba o que me acompañou. Ah, estaban os dous homes xuntos. E tú vestes que decidir entre un e o Por outro. un lado e outro por outro. Pero eras moi ligona, ti. É que fago agora? E que fixestes? Para onde vou? Polo medio, dixestes ti nin un nin outro. E dixen, bueno, eu terei que ir co que estaba xa. Ai, que picarona, aquí a Consuelo. Mira, Consuelo, o tema é que ese señor faleceu, que ti quedaste soa con 3 fillos, un deles 4 anos, tocouche de novo traballar moitísimo na túa vida, que humor que tes, como me gusta depois de todo o que pasastes. E señores do público e señoras, Marcial,
é un momento que eu desexei desde que son xornalista hai 30 anos sempre. Cando iba de reporteira e alguén lle tocaba a lotería e nunca viña ninguén desas persoas co boleto premiado, e hoxe Consuelo está aquí. Atención, que lle tocou a lotería a Consuelo. Eu xa non sei nin pronunciar canto che tocou, Consuelo. 2,5 millóns De pesetas. de pesetas. 2,5 millóns de pesetas, Consuelo. Mira o público, está así... Vamos a ver, Consuelo. 2,5 millóns de pesetas. Eso dá unha revolución á túa vida impresionante, E non? entón miña nai decíame, bueno, ti és unha mentideira, non che tocou nada. Dixo eu, como que non me tocou? Mira, aquí tes as libretas do banco. 2,5 millóns en que ano foi? Mais ou menos? Ai, mi madre, eu xa non sei en que ano fora, pero Eran cartos, daquela sí. E que Era moitos fixestes cartos. con eso? Pois traballei con eles e despois arreglei a casa. Pois boa cousa. Porque tamén a arregladora da casa anduve case por 8 millóns de... Aquí xa collemos tanta confianza que poñemos as facturas encima do programa, todas as cuentas. Sí. Isto, calquer día traenos a cartilla aquí. Do... Ai, eu son así. No, nos traes nada, non nos traes nada. Consuelo, pero logo, que nos dis que se gusta moito salir, as discotecas, apareceu aí outro amor, outra ilusión. O Manolo. O Manolo. Orensano. Outro Manolo. E que Ou pasou era da aí? bicicleta? No. E canto durou esa relación? Bueno, ainda durou, pero moito non. Un aniño e medio... porque... Non cadraron as cousas. Bueno, aí foi no baile de Nova Olimpia. Claro. Eu estábamos no baile, el fon a bailar con el, e despois a miña compañeira dixo, mira que vamos a marchar, porque ela tiña coche. Sí. E bueno, marchamos. E el foi detrás de min. E aí estaba Manolo. Bueno, a relación durou o que vos quixestedes que durara. Non nos imos a meter. Sí. Pero logo, pois, Consuelo quedou soa de novo. Xa nos contaba antes e quedou soa nesa casiña de Ponteareas, pero ahora mudouse a Mondariz, onde vive cos fillos, pero non é a mesma compañía. A duns fillos, que aparte están apoiando, antes falábamos coa filla, que a dun compañeiro que imos a lembrar, Consuelo, que é o que che gustaría desa persoa. Vale? Gustaría. Gustaríalle un home que fose máis ou menos da súa idade. Lembramos que ten 79 anos, Consuelo. Ou dinos que se tuvera un par de menos de anos que ela, pois tampouco lle importaría, non pasaría nada. Un home que sexa de Preto, que ora vives en Mondariz, ou que tamén teña forma de ir a vela. Que sexa un home cariñoso e fiel. Sí, podendo ser, sí. Claro, serio e estable, tamén nos di. Sí. Que non beba, que leve unha vida activa, que lle guste bailar e viaxar. Sí. É o que nos pide Consuelo, que lle gustaría pois, dese compañeiro que axudase a sair da súa E idade. caminar tamén, a ti me gusta, porque mira que eu Andar. iba desde a miña casa. Está sonando o teléfono. Está sonando o teléfono. Que tal? Moi boas tardes. Boas tardes. Con quen falamos?